es escribir historias enjanadas, labradas en palabras de sangue e pudor. Quero ser o que nunca fui, cambiar o que sempre fui. Saúde, este é outra entrega máis de Falar ao Xeito. Nela imos abordar, como xa falamos no vídeo anterior, a cuestión das abertas e despechadas, das vogais medias abertas e pechadas, do é aberto, é pechado, aberto ou pechado. Esta cuestión é bastante complexa normalmente, sobre todo por un problema que se lle pode atribuir á norma da Real Academia Galega. Na norma da Real Academia Galega non hai maneira de marcar abertas e pechadas, non sendo cando hai acentos diacríticos, é un caso moi reducido, son casos moi contados, non son moi pouquiños. Pola contra, na norma reintegracionista sí que se marca cando son pechadas con acento circunflexo, en riba da vogal tónica cando se pecha, cando se pronuncia pechada. Isto facilita moitísimo a aprendizaxe da pronuncia. E sucede porque a norma da Real Academia calca as normas de acentuación do español, que ten 5 vogais, e en cambio nós temos 7. Entón non concorda como debe ser coa nosa pronuncia, resulta moi difícil ensinalo, precisamente porque non existen estas marcas para o indicar. Ben, a hora de pronunciarmos as abertas e pechadas, eu que sempre fago co alumnado é algo moi pouco académico, que é dicirles que cando teñen que pronunciar o aberto, que poñen a boca como para un A e que pronuncien un O, e cando teñen que pronunciar o pechado, que poñen a boca para un O, que pronuncien un O. E co caso do E o mesmo, pero que poñen pechado para pronunciar un I, para pronunciar o E, e que poñen a boca aberta para un A, que pronuncien E cando ten que ser aberto. Parece unha parvada, pero a min coa xente funciona bastante ben. Outra das problemáticas que arrastra o tema das abertas e pechadas é que non podemos marcar un estándar definitivo na oralidade, porque hai un fenómeno que se chama metafonía, que parte Galiza en dous, e que se corresponde coa parte occidental. Na parte oriental mantense a pronuncia etimolóxica, por exemplo, dice novo, como é acorde a evolución desde o latín. Pola contra, na parte occidental, nos diríamos novo, porque o O e o A influen na vogal tónica. Pechan cando é un O e abre cando é un A. Por iso, no leste din ela, e no oeste dicimos ela. De todos os xeitos, as dúas son totalmente válidas, por suposto, pero a hora de ensinarmos de como se debe pronunciar a unha persoa que descoñece completamente o idioma e que non ten referentes da lingua polos que poder ollar, o mellor é sempre trazar unha regra que se cumpra mayoritariamente. É dicir, a maior parte da xente que quere aprender a falar en galego en Galiza provén do español. Entón podemos establecer unha dica como, por exemplo, que todos os UE e IE do español, huevo, ovo, nuevo, novo, que se pronuncian abertos. Isto sistematiza os casos, e se non hai un referente dun galego falante ou dunha galego falante próximo que lle axude a orientarse, pode facer que acceda a pronuncia perfectamente. Outra dica que pode utilizarse, todos os acabados en or, como señor, maior, son todos pechados, maior, señor. Outra máis, todos os acabados en on, canzón, traizón, ou canción, traizón, son tamén todos pechados. Outra máis que pode axudar, e que é un pouco problemática porque tamén divide o país, cando hai unha nasal en interior de palabra nunha posición grave ou esdrúxula, e antes vai unha vogal media, un E ou un O, esa vogal é moito máis doado asimilar que son sempre pechadas, e por iso na norma reintegracionista se acentúan cun circunflexo para marcar que son pechadas, que aternos á variedade que existe dialectal, porque, por exemplo, na parte oriental de Galiza dice aberto, xente, dente. En cambio, na parte occidental dicimos xente, dente, como se di tamén en Portugal. É mellor sistematizar co das nasais, en todo caso, pechadas, porque nos facilita a aproximación ao portugués, que tamén é así, e ademais porque a maioría da zona máis habitada de Galiza, o maior número de falantes, pronuncia así, pechado. Entón é moito máis doado que facelo ao revés. Ainda que hai gramáticas que o establecen ao revés. De todos os xeitos, na pronuncia que establece o ILGA, o Instituto da Lingua Galega, que ten un dicionario de pronuncia moi bo, no que sae Luis Iglesia e Isabel Blanco, que teñen un galego perfecto, e no que se poden escoitar e tomar como referente como se debe pronunciar e todo iso, recóllense as dúas pronuncias, a aberta e a pechada no caso do N. É moito máis doado para unha persoa que non coñece para nada o idioma ensinarle que cando hai un N implosivo no interior de palabra, que é sempre pechado, moito máis fácil. De todos os xeitos, cando hai un N implosivo en final de palabra, abundan os casos en que é aberto, cando vai ao final de palabra. Tamén, ninguén,
sen, para diferencialo de sen, sen nada, a sen, as tempas, nese que tamén, eses casos todos son abertos, cando vai ao final. Ben, continuaremos con máis casos destes que poden axudar sistematizando cando son abertas e cando son pechadas, porque isto facilita a aprendizaxe do idioma. Se nos metemos en veredas de cal é, en que variedade é aquí ou que variedade é alá, toleamos. Entón, estas son totalmente válidas todas e permiten acceder á aprendizaxe do idioma dunha forma moito máis doada. Para practicar, o mellor é pronunciar en alto e gravarse, despois de escoitar, podemos escoitar os audios do Instituto da Lingua, por exemplo, ou de calquera arquivo sonoro tamén, que de recollidas, que tamén hai varios na internet, e pronunciar e escoitarse para ver se somos capaces de imitalo ben. E despois, para practicalo fluidamente, é unha cousa que facía nas clases, era marcar as abertas e pechadas nun texto, cando eran abertas e cando eran pechadas, e facer que as persoas o lesen en voz alta, marcando claramente cando son abertas e cando son pechadas, pero fluindo no texto, para inserilas dentro da cotidianidade da fala e que soase máis normal. É un truco que empregaba e que tamén funciona bastante ben. Ben, pois rematamos aquí, continuaremos no próximo vídeo continuando con isto das abertas e pechadas e dando un pouquiño máis dicas que poden axudar a pronunciar. Saúde. Nella mano bendición, entre las súas tradiciones,